Galicia ten todas as características e todo o potencial para ser unha comunidade verde. Si realmente o factor humano fora intelixente e apostáramos decididamente por eso, e non por as producións industriales intensivas por os cebadeiros que contaminan os seus estercos, os seus purís, que necesitan tratamientos de medicamentos para sair adiante. Estas vacas mamando, estos becerros mamando das súas nais, das súas vacas, xa se inmunizan, porque maman os costros cando son pequeniños, non teñen enfermedades, non teñen ningún tipo de necesidades. Entonces, cuidamos a natureza e procuramos deixar, pois que veñan detrás nós, como nos deixaron nosos pais, unha herencia que non este envenenada, non? Quantas vacas tes? Pois aproximadamente, total debe andar no 150 entre vaquiñas, noveliñas, becerriñas e terneritos. Somos unha cooperativa, con socios espallados por toda a provincia de Ourense. Temos socios na Veiga, en Viana do Bolo, en Ríos, Monterrey, Cualedro, Laza, Monte de Ramos, San Xoán de Río, a Limia, bueno, por todas as zonas montañosas da provincia de Ourense. E a nosa identidade é que traballamos ca razas antigas, ca razas que están en peligro de extinción, ca cachena, ca vienesa, ca freiresa, ca caldelá e ca limiá, inda que temos tamén animales de porte, como pode ser a rubia galega e os seus cruces. Todo baixo método de produción biolóxico. Explíquenos en que consiste ese método biolóxico. Hai unha normativa europea que é, en esencia, o que facían os nosos ancestros toda a vida. Animales en liberdade, dicindo ou reproducindo o esquema da natureza. Animales ceibes por a natureza, os becerriños cas súas nais pastando e mamando a súa leite, que son vacas cunha característica de nodriza moi importante, entonces danlle leite aos xatos, como se facía antiguamente, becerros de leite, 8 ou 9 meses. Se facemos un pequeno recebado para facer unha canle máis comercial, un recebadiño pequeno de 2 mesiños, nada máis. Sacrifícanse, porque estas razas son de menos porte, de crecimento máis lento, sacrifícanse no entorno dos 12 meses. Non teñen un gran porte, un gran rendimento, moitos kilos, pero teñen unhas cualidades organolépticas no paladar das carnes antigas, espectaculares. Nos temos nichos de mercado e vendemos en todo o país, chegamos hasta as islas, hasta Canarias, non? Xente concienciada, co cuidado do medio ambiente, da natureza, de non contaminar nin as augas, nin a terra, nin emitir gases de efecto invernadeiro, que é a esencia da produción ecolóxica. Carnes que non leven ningún residuo, ninguna traza de residuos químicos de síntese. Hai que ter unhas metas altas, hai que ter unha certa utopía, non? Para que loitar por ela. Que cheguemos hasta ese punto, non cheguemos. Camiño, facer camiño. Nós estamos lo conseguindo. É dicir, nós somos o exemplo vivo de que se pode conseguir. Tanto a miña gandería como o resto das ganderías dos socios da cooperativa nosa, que se chama Verín Biocoop, que temos a sede en Verín. O sea que sodes un exemplo a nivel nacional. Ni máis ni menos, somos un pouco referentes a nivel nacional na produción de vacuno ecolóxico. Bien, vamos a ver algo de utes por aquí entonces. Moi bien. Mira, aí está. Evidentemente podríamos dicir que son animales felices. Isto é diferente de ter un animal metido entre unha construción de boxes casi sin superficie para menearse. Como estaban fai siglos. Exactamente. Aquí, por eso dixía antes que reproducimos o esquema de natureza, cando os animales eran salvaxes e eran perseguidos por os seus depredadores. Teríamos que retrotraernos a 10.000 da historia da humanidade, 10.000, 12.000 anos atrás, cando apareceron a domesticación e os primeiros asentamentos humanos. Hasta entonces era así. Estos 10.000 anos parece que son moitos, pero é un segundo dentro da
o devenir da humanidade, da nosa raza de humana, non? É un segundo no devenir nos 3.500 millóns de anos desde que hai unha terra. Non é nada. Na que vivimos. Non é nada, é un suspiro, ni máis ni menos. E mira que crías máis bonitas. Mira, preciosas. Que bonitas. Ahora, esta é a época dos partos, sabes? Desde o mes de febreiro, marzo, hasta o mes de xuño, concentran os partos. A natureza é sabia. Por que se concentran sempre se non faz unha regulación de partos, se non, digamos, tú traballas facendo un control de reproducción e deixas que a naturaleza funcione por si mesma, sempre se dan na primavera porque a abundancia de forraxe para que as vacas estén ben alimentadas e podan dar suficiente alimento, ou sea, leite materna ás súas crías. Por eso se autorregula e os partos se producen un 70-80% sempre nesta época da primavera, coincidindo ca abundancia do forraxe, evidentemente. Cuántas cousas estamos aprendendo, O que temos en Ourense que nin coñecemos moitas veces. Bueno, eso é verdade. Eso é verdade. Eu xa procuro expandir, e divulgar, e facer didáctica, é o meu oficio parte de gandeiro desde fai décadas xa. Desde fai décadas. Chámase Minotauro. E cumple adecuadamente. Pode cas 80-90 adultas que hai preñas a todos os anos. Caramba, así está a costa ahora. Se dice que un semental 40, 50, 60 femias. Pero bueno, este cumple con máis. Pero que hai un solo, un semental. Sí, porque se tuveras dous pelexarían. Ese aí non hai tu día. Xa sabes como son os machotes. Pelexan por as femias. Xa queda pouca comida e venme e fálanme. Cambiándeme, que as leve para outro paraxe. Amigo. Cando empezan así, quero dicir que xa non teñen moita abundancia e me están pedindo cambio para outra zona que xa máis forraxe. Aquí fai 20 días había en todo o paraxe unha erva de prácticamente 1 metro. Elas son as encargadas de limpiar todo. Deixano como un campo de golf, igual. Bueno, ainda poden aproveitar, polo que vexo, ainda poden aproveitar para 2-3 días máis, apurándolles. O semental aí, descansando. Ali o tes. Menudo bicho, Aquel non? negrote, sí, é como un touro de lidia, así ten un aspecto así negrote azabache precioso. É moi bonito, moi bonito. É de raza vianesa pura, porque aquí non se fan cruzamentos. É vaca vianesa con semental vianés, para que a recría sea de raza pura vianesa. Inda que se cruzaras un boi rubio galego, un limusín, terías becerros de máis rendimento, de máis kilos, non me interesa. Prefiero a pureza racial. Manter a esencia. Exactamente. Manter a raza desta zona. Mira, ali hai pequeniños tumbados todos por aí, dormindo a siesta, por lá abaixo hai un montón deles. Hai un montón deles. Sí, precisamente. Traballei no eu, fixen no eu, e joderíame que todo o que traballei yo, que fixen tanto a Que se nivel perdera, empresa que se como a nivel perdera. ganadería, se acabar comigo, non? Entonces, que os demais teñen aí a posibilidade de seguir desenvolvendo e desenrolando esta historia, non? O sea que ti tes esta explotación e aparte vas a buscar máis. Vou a facer unha Para segunda, ampliar. se me conceden, que parece que sí, esa aldea modelo de Pedroso, pois seguramente montaría a segunda ganadería, porque neste mismo concello que vai a 5 km que non é nada. E con Ya tua unha filla, boa zona de con tua pastos. filla, con xente xoven que tamén... A miña filla, con Marina, chamase Marina, E gústalle? gustalle profesora de deportes, pero gustalle o tema gandeiro, gustalle a terra, Teño outra que é profesora de inglés en Vigo, Sara, pero esta segunda é do Terruño. Do Terruño. En Vigo xa, claro, xa, moita ciudad. É diferente. Vino! Ya estaba a ter unha grieta nunha pezuña que andaba algo goxo. Tanto montar e tanto, estaba a veces se desloca. Normal. Tanta clientela. Temos andares majestuosos, super elegantes. Mira que regua de tener. Non ves? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 12, por aí un coño deles. Aí está o futuro. Señor. Ese é o futuro das vacas, as futuras vacas que son femias, as que recríe
que de aquí sacarei estas pequeniñas para futuras nais para outra gandeiría. E despois outros machos, machos para... Que bonito. Para papealos despois. Está agordexando. O mellor da suerte ainda vemos unha montada. Ten pinta. Sí, mira como refuciña para arriba. É o señal de que está cheirando as feromonas. Está cheirando. Eu antes que isto, pero bueno, antes do ano 98, entre 83 e 98, tuve unha ganadería de leite. E facía inseminación artificial eu. Se conseguías preñeces a primeira inseminación un 50% das veces, ibas que chutabas. Este acerta no 90 e tanto % das veces, porque cando unha vaca sale en celo, e durante o tempo que lle dura o celo, que pode ser un día e pico, acompáñaya e montaia secuencias de 20 minutos, media hora, entonces o bule, cando bule, pilla sempre. A natureza, como dicía antes, é sabia, moito mellor que as nosas técnicas, por moita inseminación artificial, é moita hostia. Aí anda tanteando. Anda tanteando, sí. E tú te pones delante, hombre. Se non é por a intervención dos Estados, date conta que representa entre un 35 a un 50% de nosa renta o que tramitamos o que nos dá Europa, Bruselas. Eu teño dentro da cooperativa un equipo de asesoramento, unha bióloga e unha ingeniera que se dedican a buscarlle hasta o último céntimo a todos os ganaderos, cumplindo unha serie de normativas administrativas brutales. O que che exigen é a repera. Pero sin eso non vives. Que a venta só dos terneros, non. A nos dannos un diñeiro para que nós, é dicir, é unha axuda directa ao gandeiro, pero a condición de que subvencionemos ao mercado, que nós vendamos a precios dos anos 70, 80 a nosa carne, para que a señora ama de casa, cando vai ao mercado, poida comprar filetes a 9, 10, 11, 12 euros. Se non, valdrían a 30 ou a 40 se non houberan estas axudas, e non se podría papear. Entonces, somos, digamos, o eslabón intermedio. Recibimos... O meu pai xa cobraba becerros nos anos 70.000 pesetas, que son 6 euros. E nos ahora un precio extraordinario, a carne ecolóxica nosa, que somos os que máis pagamos de toda Galicia, nin Suprema Terra Galega, nin hostias, a 5,50 masiva. É dicir, precios nos anos 70, que subiu a enerxía, que subiron os piensos, que subiu todo, a mão de obra, todo. Entón, se non fora por aquelo, non sobreviviríamos. Así vivimos dignamente. A verdade que sí. Pero xa se acaban os pedidos ou ainda hai algún pedido máis? Pois, imagino... Que habrá un máis. No, porque acabamos o mércoles 22. Vale, fenomenal. Pois entón xa che mandarei sobre os 50 kilos e xa che mandarei algunha bolsiña de hamburguesas para ti, para que te acordes de min durante o brau, vale? Moi ben, veña. Un abrazo, chao. Non lle dixo nada aos nenos, que son nenos, e os nenos todos notaron unha diferencia cando comeron a nosa carne con respecto ao que lle compraban a quen fora, que non sei, non? Do supermercado. Bueno, o que fora. E esta é a jefa de cociñeira, entón hai que terla contenta, hai que darlle que se acorde para o próximo curso, reparte un regaliño, tal. Facemos unhas hamburguesas con mazá incorporada acojonantes, que fixo a fórmula o primeiro estrella Michelin de Galicia xa fai moitos anos, Marcelo Tejedor, de Santiago. O restaurante do Marcelo Tejedor. Agora o primeiro cociñeiro que conseguira unha estrella Michelin. Pero que produces ti aquí, atópase nos supermercados ou...? Non lle vendemos aos supermercados tipo arroz que tal. Estuve uns anos vendendo os cortes ingleses de Donde Galicia. se pode atopar? Yo de León. Comprará directamente a nos. Taforras en Ourense. Todo bio, Ourense bio, todo bio en Dr. Fleming número 7. Ourense bio na calle, ali, como se chama, calle San Rosendo número 9. Esos son clientes nosos e venden a nosa carne en un formato de bolsiñas de 500 gramos envasado vacío. Eu mando paquetes compensados que levan solomillo, entregot, filetes, carne de guisar,
xarrete, picada, E como se... hamburguesas. Cando a xente vai ali, como identifica o teu produto? Que nome ten? A marca é Morenas e Verdes. Morenas e Verdes. Por qué? Xa ves ali, en Biocop, xa o ves. Ademais é unha tienda ecolóxica solvente ecolóxico. Morenas e Verdes, por qué? É a marca que rexirei, temos máis marcas de ecolóxico, pero a que estamos utilizando esa porque estas vacas antiguas en peligro de extinción todas pertenecen a un subgrupo que se chaman Morenas del Noroeste. E verdes, Morenas e Verdes por o método de produción ecolóxica. Por eso registrei esa marca. Pois en esas dúas tiendas tes carne nosa. Estades en Ríos. A cooperativa en Berín. En Berín. Polígono de Pazos, onde están as industrias, ali no polígono de Pazos, é onde estamos ubicados. E despois as gandeirías están en todas as zonas do Orense, en diferentes concellos. O que se chama Revolución Verde despois da Segunda Guerra Mundial hasta ahora, máis productividade, máis todo, crecimento continuo, todo o sistema capitalista. Hoxe en día revelouse, que se revelou? Que estábamos cascando todo, tío, está todo contaminado, está todo feito unha merda, sí, producimos máis, temos 4 chavos máis en estes últimos 50, 60 anos, a costa de qué? A costa de qué? Deste cambio climático, desta desertización, valeu a pena eso? Non, hai que facelo de outra maneira, Fai falta xente con esa forma de pensar. Teñe que haber máis. Bueno, eu procuro enseñar aos demais se me queren insultar. Para eso estamos. Pero bueno, hai moito interés creado. El dólar é el dólar, joder. A nosa empresa ourensana por excelencia, agora, a limia ten a queimada. A base de cebadeiros, Lago das Conchas, todos os afluentes, todo. É todo miseria. Tanto que se produce na limia que es como quen queira, eu non. Herbicidas, pesticidas, abonos químicos. E temos veneno no corpo. Eu como as que semento na huerta. Bueno, pois, vexo que o mañá pasado hai cambialas e xa están protestando.